Gracias a todos e a todas. Garda dos aplausos que hoxe vades vos cansar de aplaudir, penso eu. Bos días e benvidos a todos e a todas a este primer Festival de Panxoliñas do Grove. Antes de que comecemos, gustaríame agradecer a todos os colexios da nosa vila por apoiar e por creer neste tipo de eventos, xa que sin os 4 centros educativos públicos que participan hoxe aquí neste Festival de Panxoliñas, todo isto non sería posible. Non quero esquecerme da impulsora deste evento de Panxoliñas, que é a Escola Municipal de Música do Grove. Así que, agora que xa vexo que xa está acabando entre a xente, e que vexo moitos pais, moitos familiares, moitos amigos, quería aproveitar para que arrancáramos, agora sí, dando un fuerte aplauso aos 4 coles do Grove e á Escola Municipal de Música. O Nadal é esa data que temos sempre marcada en vermello no noso calendario. É un momento de disfrutar da familia, de disfrutar dos amigos. É un momento de maxia, é un momento de ilusión. Ven Papá Noel, veñen os Reis Majos, non hai clase. Pero, sobre todo, é o momento do ano no que todos e cada un dos nenos e nenas son os principais protagonistas. Así que mellor que poñer o punto de partida a esta data tan especial como é o Nadal que con un evento, con un festival como este, que eu teño a esperanza de que veña para quedarse porque ten unha das cousas máis importantes que nos une a todos, que é a música. Hoxe van pasar por riba deste escenario máis de 150 nenos dos diferentes colexios que hai no Grove e tamén os da Escola de Música. Hoxe, cada un destes rapaces que se subirán a este escenario veñen a representar o que levan máis de un mes ensaiando con moitísima ilusión. Mirad unha cousa, non sei se vos pasa a todos os que estades aquí, pero a min sí, polo menos. Os recordos que gardo de cando estaba na escola, de cando era miniño, son para toda a vida. E eu estes días que me tocou ir a todos os coles que hai aquí no Grove, cada vez que entraba nunha das escolas inundábame unha sensación superchula, chea de recordos, de amigos, de momentos, de experiencias. E aquí no Grove, como nos gusta a veces ser de uns ou de outros, eu quero dicir que todos os coles son especiais. Eu tuve a suerte de estudiar en Valle Inclán, de entrenar en Cominiño, de pasar hasta ao lado da casa os Brans en Rosalía e de ir a xogar. Quen non foi a xogar a Bizocas, o fútbol ou o baloncesto? E o mellor que teñen todos e cada un destes coles é o que os une a todos, que é os mequiños e as mequiñas que están dentro deles e que algún día seguro que van a regresar a eses coles e a eses centros educativos públicos e seguro que lles invade esa sensación de nostalgia, de encherte, de calor que todos tuvemos cando estábamos na escola, nos patios do recreo, facendo amigos, pasándonoslo en grande. Así que hoxe anímovos a todos a que fagamos deste día de hoxe un día especial, un día de eses que nos quede para sempre no recordo, que sempre nos acordemos desto cando seamos maiores, sobre todo non vos ou eu, sino eles. Da igual que sean de Valle Inclán, de Cominiño, de Bizocas, de Rosalía, o importante é que o día de hoxe sea o primeiro dos festivales de Panxoliñas do Grove. Polo tanto, imos a comezar. Vámoslo facer con un colexo que vai quedar para sempre na historia xa, porque é o primeiro do primer festival de Panxoliñas do Grove. Van a cantar en 2 tandadas. Vai cantar primeiro o sexto A e despois sexto B. E nos van a deleitar con 2 panxoliñas tradicionais galegas que representan ese espírito meco que temos todos, que é o de ir a cantar polas rúas. Así que van a estar acompañados dun acordeón, dunha pandereta e dunha botella de anís, tamén moi daqui do Grove. Entonces, recibamos para arrancar esta primeira edición do Festival de Panxoliñas a clase de sexto A do Colexio Rosalía de Castro.
esta primeira panxoliña coñecida como, xa decía a propia canción, As Xaneiras, que é música tradicional galega que se cantaba en Aninovo e que servía para desexarnos un bo ano. Entonces, que maneira de arrancar este Festival de Panxoliñas que desexándovos a todos vos desde o Colexio Rosalía que teñades un bo ano 2026. Agora vamos ir coa outra clase de Rosalía de Castro que tamén nos van a cantar unha canción tradicional galega. Unha canción que é un aguinaldo. O sea, así mo dixo o profe en Rosalía, dixome, van cantar un aguinaldo. Entonces, ahora vemos que xa se están colocando. O sea, levan un montón de tempo, fun por todos os coles, e me decían, están nerviosos, levamos xa desde principio de novembro, xa estamos todos preparando, algúns é a primeira vez que van a estar no auditorio, ou sea que o traballo que están facendo tanto os nenos como os profes nos coles de aquí do Grove é espectacular. Así que, imos a continuar, e agora a canción que vos decía este aguinaldo é, concretamente, Vimos Cantar. Así que recibamos con un forte aplauso nesta ocasión os alumnos de sexto B de Rosalía de Castro. Que maravilla os nenos de Rosalía de Castro. A min hasta me están dando ganas de volver á escola o próximo día. Os nenos do colexio que veñen agora, para min teñen unha sorte increíble, porque están ao carón de unha das mellores praias que hai no Grove. Polas súas fiestras, así, cando están na clase, poden mirar a Illa de Ons. Coidado que non é broma, E hoxe veñen cantar tamén dúas panxoliñas tradicionais galegas. E, ademais, veñen acompañados, mira se son galegos, dunha gaita, dun tambor, dunha castañola e dun piano. Son 25 alumnos das aulas de quinto e de sexto de primaria. E xa levan, como me decía a profe, tamén desde principios de novembro ensayando, e chivábanme que estaban un pouquiño nerviosos. Pero eu penso que van a facer espectacular. O sea, así que
Vamos a escoitar e deleitarnos con Reixes de Vendollo e polo Nadal. Así que recibamos con un fortísimo aplauso o Colexio Público As Bizocas.
Que maravilla estes nenos e nenas de As Bizocas, Notase esa influencia do salitre, fijaste vos, teñen aí un aquel, sempre están pegados ao mar. Insisto, no vou facer que están a facer todos os alumnos e as alumnas destes coles, pero tamén o vou facer que están a realizar os mestres e mestras que acompañan a todos estes alumnos. Non me quero nunca esquecer deles. Agora, a continuación, van vir os alumnos e as alumnas dun dos centros de máis arraigo e máis personalidade que temos aquí no Grove. Son 26 rapaces e rapazas que proveñen das aulas de quinto e de sexto. Uns cantan e outros tocan. Ahora miraredes cales son cal. E veñen con dous temas que son dúas versións en galego. Unha panxoliña que nos leva a estos tempos de Nadal, decía a profe, destas de chimenea e manta, e despois traen outra que nos vai facer bailar e cantar. É unha versión en galego dunha canción conocidísima dos Beatles. E esta canción, ademais, vai incluída con piano a dúas mans. O sea, que non é broma, serían 4 mans neste caso. Estamos... Así que vamos a recibir cun fuertísimo aplauso os alumnos do Colexio Plurilingüe de Conmeniño.
Que maravilla estes rapaces e rapazas do Colexio de Comeniño. Fixérono todo eles, quinto e sexto, música e canción, o sea, increíble. Nótase que vos dicía, que hai horas detrás, que levan moitos días traballando, que hai nervios, que hai ese salir ao escenario non é sempre sinxelo. E, sen dúbida, hai un fantástico traballo detrás de todos e cada un dos alumnos e dos mestres e das mestras, que, insisto, que non quero que pase desapercibido. Eu creo que temos que dar gracias á ensinanza pública que temos e que este traballo que se está a facer aquí nos coles é espectacular. O sea, xa vos decía antes que ojalá esta sea a primeira edición de moitos festivales de Panxoliñas, porque tamén de algún xeito eles comparten o que fan nas aulas con todos nós, e é como que marca o pistoletazo de salida desa data que é o Nadal. Agora xa estamos na recta final deste festival de Panxoliñas e ímolo facer con un dos últimos, o sea, co último cole, pero non coa última actuación. Ven un dos coles que ten unha das ubicacións que a min máis me gusta, porque está pejado ao mar. O sea, ten vistas a Illa da Toxa. En estes días así de calor, os que somos así medio marajotas, hasta te podes dar un chapuzón e despois volver a clase. Eu he de decir que nunca o fixen, pero é unha ubicación increíble. Así que preparádevos agora para recibir neste escenario a 40 nenos e 40 nenas que, como podedes ver, máis que unha agrupación de música da escola, son unha banda de rock and roll. Estánse a acabar de preparar. Traen, para que a miredes, varias guitarras eléctricas, unha batería, un piano eléctrico, un acordeón, o sea, veñen, pero carjados. Van a interpretarnos dúas panxoliñas, unha delas é tradicional e a outra xa é así máis moderna. A tradicional, ademais, é unha tradicional galega e chámase Todo Ano. E unha é así moito máis pop. Decíame o profe que vos vai a tocar a patata a todos. O sea que vamos a darlle un fortísimo aplauso. A segunda que van a interpretar, por certo, chámase O meu Nadal perfecto. Agora, vamos dar un fuertísimo aplauso para recibir os alumnos do Colexio Público Valle Inclán. Veña xaneiro que o mes primeiro
Que maravilla escoitar a todos estes nenos e nenas do Colexio Público Valle Inclán. A verdade é que daqui seguramente o día de mañán saldrán no Grove, temos canteira de músicos e sabémolo ben, aparte temos tradición. Fijádevos, se é así que ora marcamos o inicio do Nadal con esta data, co Festival de Paixoliñas, en unha semana temos o concerto de fin de ano, despois xa veñen os carnavales, despois... E todo está relacionado coa música. Así que eu penso que aquí no Grove acaban de pasar por riba deste escenario os nenos dos 4 coles que temos aquí na nosa vila e estou máis que convencido, xa mirei antes por aí, que xa hai algunha comparsa collendo notas para ver quen poden fichar e a quen non poden fichar. Así que os seguintes en actuar non son un colexio, pero conforman unha escola. Son 26 nenos e nenas de diferentes idades, de diferentes cursos e de diferentes centros. Veñen con dúas panxoliñas tradicionais. Hoxe estamos de panxoliñas tradicionais. Isto é maravilloso, arrancar o Nadal, o sea... Eu penso que este punto de partida ten que vir para quedarse, porque que maravilloso. Aparte, mira ese auditorio cheo, se é certo que nos queda aquela esquina de lá, que podía, se quedou así a xente, pero mira ese auditorio cheo, con pais, con nais, disfrutando do que están facendo os nenos nas súas aulas e nos seus coles. Entón, xa estemos aquí, o que decía, vannos deleitar con dúas panxoliñas tradicionais, veñen acompañados de un violín, de un canxón e de un piano. As panxoliñas son Es de María e poden as campás soar. Así que, por favor, un fuertísimo aplauso para recibir a Escola Municipal de Música do Grove.
Que maravilla, que voces. O sea, a Escola de Música Municipal do Grove tamén están a facer unha labor espectacular cos miniños e coa música na nosa vila. A verdade que, visto, como chegamos hasta aquí, eu penso que isto ten que ser o inicio dunha maravillosa relación. O sea, que este sea o primeiro ano dunha dúcia deles do Festival de Panxoliñas do Grove. Que dentro de cando botemos a vista atrás e digamos, acordaste do primeiro ano? E agora que sea xa casi como unha especie de institución, como se está convertindo o festival, o concerto de fin de ano, como agora tamén é as comparsas aquí no Grove. Antes de rematar, a verdade é que me gustaría dar as gracias a toda a xente que fixo posible que hoxe puidéramos disfrutar desta primeira edición do Festival de Panxoliñas do Grove. E insisto, ao principio falaba dos coles, arrancábamos este festival aplaudíndolle os coles que temos no Grove e a escola, e agora o que quero é que lles demos un aplauso, vou nos ir chamando por orden de aparición no escenario, aos profesores que fixeron posible que estes nenos hoxe viñeran aquí ao auditorio e que cantasen para todos vos. Así que, desde o Colexio Público Rosalía de Castro, un forte aplauso para Felipe Radío. Desde o Colexio As Bizocas, un fuertísimo aplauso para Silvia Morgade. Desde o Colexio Público Plurilingüe de Conmeniño, un fuerte aplauso para Belén Freire. Dende o Colexio Público de Valle Inclán, outro aplauso fuertísimo para Álex Rodríguez. E na parte dos profesores, un último aplauso para a profesora da Escola Municipal de Música, Laura Losada. Para que vexades toda a xente que hai traballando nesto, tamén lle quería dar as gracias e que veñan agora todos os que formaron parte deste Festival de Panxoliñas como músicos invitados, que foron un fuerte aplauso para Antonio Folgada, Sofía Guín, Maribí Prol, Juan Emanuel Gómez Escalante. E por último, que xa se me colou, e non menos importante, quería pedir un fuertísimo aplauso para a persoa que sí que foi a artífice de que isto fose adiante, de chamar os coles, de andar pendiente dunha cousa, da outra, de estar en todo o que está vinculado á música nesta vila, que ele é o director da Escola de Música Municipal, Carlos Ouviña. Agora vou pedir, porque isto non acaba aquí, voulle pedir a todos que se retiren, que vayan a buscar as súas aulas, os seus alumnos. Fuerte aplauso para eles que fixeron posible este Festival de Panxoliñas. E agora vamos poñer o punto e final a este Festival de Panxoliñas e vamos facelo por todo o alto. Sei que hubo xente que antes de que se abriran as portas xa estaba por aquí, entonces isto é un segredo a voces. E probablemente moitos de vos xa sabía deso que se estaba a argallar para poñer o broche de ouro, a guinda no pastel deste Festival de Panxoliñas. É unha cousa maravillosa, porque para min tamén vai ser unha primeira vez que haixa enriba deste escenario unha barbaridade de xente, máis de 150 persoas, alumnos e alumnas dos colexios públicos do Grove e da Escola de Música Municipal. Isto vai ser un momento histórico. Van a aparecer aquí todos os coles para regalarvos unha última canción, unha última panxoliña de Nadal. Así que vou pedir un fuerte aplauso para que entre Valle Inclán, Rosalía, Bizocas, Conmeniño e a Escola de Música do Grove. Vamos entrando, rapaces. Vamos
Isto, o sea, podo vos asegurar que estivemos ensayando xusto antes de que se abriran as portas. É complexo, non é tan sinxelo meter a todos estes miniños aquí. Pediría, por favor, que apagaran ese móvil a quen lle soe. Non é fácil, non é sinxelo meter 4 grupos en unha escola en riba deste escenario, pero estou vendo que, mira, os ensaios deron o seu resultado, porque están entrando todos de maneira bastante ordeada. Xa temos aquí a Rosalía, vou pedir que tamén entre ahora as bizocas e Comeniño, que se coloquen aquí no centro do escenario. Van por aquí nos ven as bizocas. E os de Comeniño, si podedes chamar por aí aos de Comeniño que tamén vayan entrando, que os temos aí ven Comeniño, o sea, fuerte aplauso tamén para eles. A Escola de Música tamén pode entrar xa a continuación dos nenos de Comeniño, que vayan entrando. Vedes que vais achicando o escenario, En breve sentóme con vos aí no público. E coordinar isto, o sea que isto, cuidado, Nin as comparsas logran subir a tanta xente e así, mirad, todos ordenadiños, todos en silencio, é espectacular, O sea, dou resultado ese ensayo que se fixo. E agora forte aplauso tamén para o Colexio de Valle Inclán. E agora, cando estemos xa todos en riba do escenario, faltame, marca Carlos, o inicio desta panxoliña que se chama Sombreiro de Palla. Quedádevos con esta, bueno, vou me apartar eu, quedádevos con esta imaxe, porque tanta xente en riba do escenario para agradecer, para dar o punto de inicio a partida deste Nadal 2025, son todos estes alumnos e alumnas. Forte aplauso para eles.
O auditorio en pé, o sea, espectacular. Isto tense que repetir sí ou sí nos próximos anos. Moitísimas gracias a todos por vir e felices festas. Fuerte aplauso para Valle Inclán, Rosalía, Conveniño, As Bizocas e a Escola de Música Municipal do Grove.